receita, outro día, outra historia bonita que contar no Está Chebo. Que tal? Como nos vai a todos? Hoxe temos unha receita que xa fixen unha vez con unha historia así bonita, porque a salsa é algo tipiquísimo, pepitoria, pero en vez de con polo e con certas cousas que lle meter a última vez, vamos a facela con coello. Vamos rápido porque é un guiso que me encanta. Un guiso que ademais, bueno, leva as míticas historias que ten que levar para que sexa unha pepitoria, que é esa xema de ovo, esa amêndoa, ese pan, pero hoxe con coello e con uns porros e con uns guisantes para darlle un toque diferente, como facemos moitas veces no Está Chebo e como che gusta facer a ti tamén, Que eu sei que abre a neveira e dis, hoxe que toca e pa diante, porque temos no miolo moitísimas receitas e moitísimas ganas de cociñar, así que arriba o ánimo que comezamos. Por aquí, un chisco de caldo, vale? Neste caso podría ser de calquer cousa que non sexa de peixe, este é de verduras con polo. Vale, con polo. Por qué? Porque lle queda ben tamén a este coello espectacular que teño trociadiño para guisar en cachos non moi pequenos, vale, tampouco enormes, pero non moi pequenos, para que o guiso quede rezumento, quede tal, e sobre todo para que non se nos desfaga ese coello. Améndoas, importantísimas, un pouco de azafrán, esas rebandas de pan, ovo, por suposto, non pode faltar, allo, eses chícharos, temos por aquí tamén unhas cebolas, os allos porros e un chisco de viño. E como sempre, moi bons días, Lidia, que tal? Bons días, Iván, moi ben. Aquí a temos, hoxe de granate. Perfecto, mas con un xericeciño, isto é un vestido, ou que? Un vestido, sí. É un vestido así de táboa, sempre me gustou. E vouche dicir porque isto é tamén unha historia. Miña nai era unha señora, que nunca lle dou moita importancia a roupa, nin historias raras. Pero, pois o típico, de feito, acórdome cando morrera seu pai, o meu avó estivo de luto moitísimo tempo, que ora xa non está tan de moda o tema do luto, xa afortunadamente. Cambiou un pouco, bueno, pois eu tamén o penso. De feito, eu dicíalle, pero por qué? Por que xa choras por dentro? Hai que celebrar que estás viva. Bueno, exactamente. Pero bueno, isto non son cosas nas que me quero meter un pouco, porque tamén eu respeto moito o que quera facer cada algún, eso é verdad. Pero recordo cando deixou aquel luto tal, que o primeiro cando a vin foi cunha saia de táboas, así como de tal. E quedeime mira que guapa está miña nai hoxe. E recordo sempre eso, e cando vexo unha historia recordo a Maruja con esa saia que me encanta. Nada, que fagamos luto ou non, o luto vai por dentro. Neste caso, nós o que facemos sempre é cociñar. E hoxe cociñamos un coello a pepitoria cun par de, bueno, de gadgets, de tips que facemos aí bonitos con ese allo porro que me gusta moito. Neste caso vou facelo bastante grande, xo veremos, para que despois tamén sexa unha gornición dentro desa salsiña, vale? No que vamos a meternos un pouco e que esa améndoa, esa xema de ovo que xa vou coller por aquí porque vou cocelos. Porque ademais, moitas veces, bueno, cozo para que darme ca xema para facer esa salsa e espesala, pero a clara tamén a vamos a empregar picadiña para botar por riba dese guisazo. Así que o primeiro que fago é o seguinte, mirade, vou coller eses ovos, xa os meto aquí, collo a tapiña e imos ferver un pouco de auga. Hai un par de trucos, a ver se os sabes, tío, creo que sí que xa os sabes, pero bueno, vamos a mirar. Boto auga. Neste caso, cando queremos cocer ovos, bueno, teñen que estar, evidentemente, subir a auga un dediño ou medio dedo por riba, máis ou menos, tampouco nos matamos. Poñemos isto por aquí, e que vou facer sempre, a ver se coñeces este truco, é un chisco de sal, vale? Isto, a min hai un tipo que me dixo que isto funcionaba, e a min funcioname. Entón, cando as cousas che funcionan, non se cambian, vale? E o que fago tamén é un chisco de vinagre. Pero para? Vale, isto é para que den ben a pel. Despois... para que Sí, sexa máis fácil. está moi frescos, a veces hai que cantirubirubirubi, pero é verdad que hai que meter despois en auga xeo e valería tamén para que ese contraste de temperatura faga vos. Hai xente que ten un aparatiño, ollo piollo, para meterlle un buratiño, como un alfiler, metelle un buratiño, despois a pel sale moito mellor, vale? Aí nunca fallamos, eu non teño o chisme, e despois hai isto, o ácido, o vinagre. Por qué? Porque se en algún momento rompe, vale? Isto que fai é que non se vai a clara por fora, como que quede dentro. É que licuá, que se quede aí. Polo tanto, chisco de vinagre que a veces o que fai cando o ovo é malísimo, que vai como cambiar, descunchar a cor do ovo. Pero bueno, a nos eso non nos importa. Nos poñemos isto aquí, eso tal, e pa dentro. A ferver, 10 minutiños fervendo, vale? Que rompa aí o fervor. Está, ovos cocidos. Todo o mundo sabe nesta casa facer ovos cocidos. Nos, por aquí, o seguinte, mirade,
esta torteira ben bonita para guisar hoxe o coello. E o primeiro que imos facer, por suposto, é empezar con isto, porque ímolo selar, como a casa sempre. A ver, carne de coello, moito me gusta a min, Pois é unha carne moi pouco consumida. Pois xa sei, pero moito me gusta a min. Pouco consumida aquí. En outros países consúmese de abondo, que eu xa estive lendo que hai sitios onde o coello é como máis coñecido, máis tal. Aquí hai algo que lle pase co coello, co jato, con tal que non me den jato por lebre, non? E tal. Este é unha carnaza espectacular. Eu no Estache Bo xa, bueno, non quero mentir, pero igual levo 20 receitas de coello, porque ademais é intercambiable con calquer copolo, calquer receita de polo, porque esta mítica pepitoria facíase con polo, vale? Ou empezou co polo, a mí creo que o coello queda ata mellor se me descuido. Veña que meto o lume aquí. Ti que pensas, con pavo, sabe? estaba pensando que tens que traer máis receitas con pavo. Bueno, pois veña, va. Veña. Collo testigo, con pavo. O pavo valería exactamente igual que o coello. Que pasa co pavo, neste caso? Eu teño que cortar o tal. O pavo é tan grandocho. Sí. Hai que dicir o carniceiro. A mí hai unha cousa que tal, que non me gustou nada. Estos son teimas, Cando cortan mal o carniceiro, cando tal, ou ti na casa non tes boa pericia, as astillas, as pedriñas estas de osos que van quedando por aí, que eu vou collendo nesto, e des ver que eu son medio maniático, porque vou collendo e xa estou mirando, e vou tocando. Se hai algunha astilla, isto é como das espiñas, non me gusta. Mira, estas, que despois igual trajoas para dentro. Pois mira que eu nunca reparei neso, Bueno, cada quen pois eu flipo. ten o seu. Pois eu sí, de feito non recordas ou non sabes que non se pode dar osos de coello ou de polo, os Sí, cas e tal, sí, porque astilla... Vale, hai que ter cuidado con eso, pois por eso, porque teñen como unha rotura así, se non tes un corte limpio, hai xente que é un samurái e faino perfecto, pero hai outra xente que non tanto. Vale, pementa, sal e a rustrir, por suposto, un pouco o noso coello. Como a case sempre, empezamos rustrindo. Despois o que che dicía, unha vez que rustramos un pouco isto, ímolo separar, imos facer unha verduriña, e a verduriña, que sei que che gusta ben, ímola tamén hoxe completar con ese allo porro, eses chícharos. Pero ademais, hoxe, que moita vez fago caldo, vou a empregar esa verdura tamén para espesar xunto co pan e as amendoas e ir facendo todo. Vale, pero non quero adiantar moitas cousas, así que con isto, alume cacheiro, e empezamos con el. Mirade, aí. Que falabas dos chícharos. Sí. Os chícharos para ti é unha verdura, é unha hortaliza, é un É unha legume, non? Porque é unha vaina. Eu neso vou sempre pensando en plan como ven. O sea, digo, eso ven unha vaina, legume. Sí, É un legume fresco. Ajá. Falamos sempre que falamos dos legumes que poderían ser un prato único, sabes? Que falamos que os legumes, lentellas, garabanzos, non? Feixóns, poden ser un prato único se os acompañamos con verduras. Ajá. Pero no caso dos legumes frescos non sería o mesmo caso. Legumes frescos é a faba verde, cando é a temporada, non? Sí. Ou o chícharo. O chícharo. Por De qué? feito, o Porque chícharo hai varias clases. O chícharo lágrima, que lle chaman, o de Qué rico, bagua, tal, que é qué unha rico. auténtica animalada. O bagua, Pero sí, en fresco, todo mellor. Amigos, non sei como vai, pero en fresco todo mellor. non, o ter un porcentaxe de auga alto, o ser fresco, non está tan concentrado en proteínas como para ser un prato único. Claro. Forma parte dun prato. O sea, que é unha Sí, excepción, un un legume acompañante fresco. dentro. Exacto. Uns chícharos frescos con xamón, un xamón do bome, te medo, pero con calquer cousa, a min acompáñame. De feito, cando tes un chícharo de boa calidade, sempre vas a apuntar o prato para arriba. Se tes un prato tal, pos un chícharo aí no medio, home, unha tortilla francesa igual non, porque non che pegan moito. Pero creo que queda ben con prácticamente todo. Imos coller este cunco grande e imos coller a nosa pinciña. Neste caso, esta tamén un pouco máis grande para ir movendo. Recordamos que unha das cousas importantes para min neste rustrido é ter un lume medio alto, sen pasarnos en queimar, pero tostar ben, para que colla cor e que deixe sabor, vale? Así que deixamos eso por aí, xa está salpementado, e imos tirando un pouco cas verduras que van a ir directamente para aí tamén. Vale, pois sí, eu creo que o chícharo fai boa cousa, creo que é unha legume, como legume, creo que temos que empezar a metelas cada 2 por 3 aí na dieta, porque eu cada vez leo máis, e por arriba ti xa me dis que hai que metelas. Eu, cando empezaxe aquí, dixeche 3-4 días a semana, eu dixen, toleou. É a verdad. Se vas pensando en como poñer un pouquiño e non meter moitos, comes un humus, xa estás metendo legume, non? Unha pasta de garabanzo. A pasta, esa teño agardada, non te preocupes. Por exemplo, non digo porque a xente pensa en potaxes, non? Cando pensa en legumes, que hai moitas formas. Sí, pero de todas formas, eu creo que non hai, non coñezo a moita xente que non lle gusten unhas lentellas ben guisadas, estofadas. Pois mira, sabes, Os rapaces normalmente, mira, meus sobriños, estou así pensando en guisotes e tal que lle podan gustar e tal. Por exemplo, Xurxo lapea por unhas lentellas. Eu de pequeno lapeaba, eu triturabas, era tonto,
e trituraba. Sí, sí, non Pois me... mira, eu de pequena non comía lentellas porque me obrigaron, iba nun cole, pois comía ali no comedor e recordo, pois a monxa ia darme, veña, comer lentellas, collille, teimas lentellas, tardei anos en volver a comelas, ahora encántame. Pero recordo, pois eso, a monxa aí, come, veña, tal. Que son moi boas, que teñen moito ferro, que tens que crecer, Lidia. Estaban mal preparadas ese día. Pois mira. É tal cual. Non saben ben. Tal cual. Pois é outra cousa, claro. Se che fan mal unhas lentellas e despois colles teima un sabor e dis non quero aquelo, pero hai que volver a probar na casa. Probar de todo. Que mira, fai pouco dicíame o director deste programa, Marquiños, dicíame que lle daba noxo os caldos. Cando era máis rapaz. A textura. A textura, que incluso cando tiña que probar un tal, porque lle gusta cociñar, é peligroso, o do Marcos tamén, que dicía que quería probar unha cousa e de repente dicía, é como lle meto, incluso un arroz, por exemplo, e probaba e que o grau de arroz estaba cru, daba igual, metía tamén para dentro para que non fora só líquido, e que agora, flipalle, foi crecendo tamén, Marquiños, como creces, está aquí detrás de nós, non nos ve porque está metido nunha xaula, pero está. Mira, collemos allos tamén, imos preparando, eso é, aí está. Aquí moitas veces a xente, escoítame falar da xente que vai por detrás, un programa como este, como está chebo, non se fai con Lidia e con Iván solo, non, hai xente, Eu teño a xente aquí axudando, hai moitísima xente, un do sonido, están os cámaras, que teño dous, temos dous, está o director, están os de produción, Roy Maxara, que non paran de... parecen ratiños, están todo o rato, cando pecha a cámara, a facer cousas tamén. Todo o mundo, aquí hai de todo. Vale, por exemplo, tamén temos un coello ben tostadiño, mirade como empezan as cousas. Te detino, unha cousa por aquí, que moitas veces nos imos adiantar ese pan, imos fritir un pouco coas amendoas, imos facer unha tixola aparte. Hai xente que o fai aquí. Eu non quero facelo aquí porque non quero empapar de aceite esta historia. Creo que é suficiente despois con esa xema que está fervendo e tal, e con todos esos ovos, vai ser máis que suficiente. É unha cousa destes guisos, non ten por que ser unha pepitoria, e digo en serio, para que nós pagamos meter unha xema nunha espesada, Pareceme que está bastante ben o despesar cas xemas calquer guiso, dame igual o que sexa. Que un día tes sobrouche algo, tes uns ovos ou non sabes como facer, métello, vais darlle moito sabor e a textura é maravillosa. É un pouco de cor tamén, que dá ese cor amareliño. Escoita, se son da aldea, se son da aldea non vexas. Nunca che contei que meu tío Ramón, a min dame ovos, damos ovos, meu tío Ramón dame un montón de ovos, pero como os da miña abuela Maximina, non hai ovos, que non hai. E non é por cariño. Ramón, a ti quero che infinito, pero Maximina ten ovos mellores. Os ovos de Maximina moran moito máis. A miña avoa ten diferentes variedades, ten os de oca, ten os de galiña, ten os da araucana que poden ser azuis, non, por temporada. Sei, o sea, medio verdosos, incluso. Os de oca, contoche, son tan dura a casca que eso non rompe para nada. Un día que quise levar a unha amiga ovos de oca e saquei no do bolso. Ovo. Ti estás toda tranquila que non rompe. Que aquilo que non pasa... E le daba ovo ali no bolso. De feito, se quere romper un ti, hai que meterlle unha traballada boa, metelo o dedo que é así de gordo. Eso sí, eu creo que equivale máis ou menos un ovo de oca a 4 de galiña normal. Sí, eu teño a proba, eu fago unha tortilla con ovos de oca da miña abuela. É máis dura, claro. Con dous ovos, sí, máis densa, máis tal, non sei que tal. E fai como unha crema, aí non hai que botar nin máis xemas, nin historias, que hai moita historia ora ca tortilla. 4 ou 5 ovos, 3 xemas, mete 2 ovos de oca de Maximina, e tortilla para arriba, cremeada, feito todo, xa ves, tío. Bueno, mirade, aquí temos esa verdura que despois imos triturar, como che dixen, ímola meter, e antes de nada, ímola tostar un pouco, así que imos sacar esa carne. E vou facer xa o que me queda. Mirade, allo que teño por aquí, cebola, sacamos a carne, que empezamos a cantar ti máis eu e non paramos. Eses ovos que lle quedan un minutiño xa van a gastar. Tamén facemos unha cousa, xa apago, perfecto. Veña, perfecto, aí. Eso entre que ferve unha cousa e outra, tiramos. Aí están. Taratari. Os ovos, por certo, hai unha cousa que moitas veces temos como non a teima, nin nada polo estilo, pero como é que quede para que quede a xema ben adormecida, como así cremosa. Menos minutos, vale, 5 minutos e cortalo xa, e cortar a cocción, super importante. Veña, choiva de cebola, choiva de allo, rapidamente por aquí, empezamos a ter todo limpo na nosa táboa, tede cuidado, por suposto,
con eses calores da tixola que non nos queime o allo, se me pasas o viño, eres unha auténtica maravilla, vale? Isto por aquí, ímolo quitando, veña, eso xa mellor de todo. Coidado, que vos dixen sempre, Tino, agora, se ten moito calor, pode ser que se quere queimar, e nós o que temos é ou un chisco de auga, ou apagar o lume, ou tal, pero que nunca se nos queime. Neste caso está bastante controladiño, deixo o viño para dentro dun anaco, seguir desglasando nas cousas, carne feita e todo posto. Vale, colleme o porro, veña, colleme por aquí. Oxe, vamos facer unha traballada, vamos a poñer isto así por aquí, unha traballada con este allo porro. Por que? O primeiro, ímolo limpar ben. Oxe, como quero que este guiso teña algo máis que esa salsa e estas verduras vounas triturar, o que fago é o seguinte, facer unhas rebandiñas de allo porro ben bonitas, vale? Que vou limpar primeiro, por suposto, isto por aquí. Por favor, non tiredes isto, nin se vos ocorra. Non tiramos isto. Pro caldiño, poñemos isto así, eso é, vamos a quitar a primeira rebanda, así como un carameliño, Os allo porros teñen estas cousas, carameliño de todo, vale? Metemos aí despois, meto esta historia tamén, aí está. Que empaquetadiño ven na natureza xa estas historias. A min encántame o allo porro. Xa falamos algunha vez, pero encántame. E mira o que vou facer. Primeiro, esa cruz que nunca falle nesta parte, vale? Simplemente por se pasará algo de terra ou calquera historia, un segundo de nada, eso controlado, e o que imos facer hoxe é cortar uns bastós preciosos e bonitos con nosa verdura, e que imos guisar despois xunto co coello, vale? Así que vou nos deixar preparados, mirade como vai isto. Mira, temos isto por aquí. Moitas gracias, Lidia. O teu xa é maravilloso. Está a miña boa encantada, porque cando Lidia fago calquer cosa, xa aproveita para limparme así, para deixarme todo isto, queda isto sempre está chebo lustroso, como ven ela. Pa diante, home, como que non? Guapos o poder. Mirade, así, por exemplo, para que queden ben bonitos e queden tal, porque se eu collo así moi pequeno, a veces desfaise. O allo porro hai que ter cuidado con el, como ten esas capas, tal, pero eu, por exemplo, así, mira, así, chuliños, veña, por aquí. Así, chuliños. As améndoas que van despois? Ahora vas a ver as améndoas. Ti, non corras tanto, miña rula, xa verás. Mira, eses aí, ben chulos. E as améndoas, ahora vou limpar un pouco esta historia, vou desglasar, ahora sí, os tostados, un pouco de viño, subimos un toque de lume, isto quero que se vaya apochando, de seguido vai levar xa ese polo, xo veredes, e isto para aquí, teña. A primeira metida na cachola, e agora teño por aquí isto. Poño por aquí ven o pan e as améndoas, vale? O primeiro que imos facer é fritir un anaquiño. Mira, as améndoas pódense tostar tamén, pero cun toque de aceite fritidas quedan espectaculares. Collen un pouco de calorciño, non nos pasamos, tede cuidado, sempre con eso. Vale, eses ovos que quedan aí remexidos tranquilamente, non pasa nada, eso sigue, e mira, améndoa para aquí, vale? E pan tamén para aquí. Vale, dúas rebandas, estas dúas, veña. Estas dúas, non pasa nada. A pepitoria, sí ou sí, Lidia leva sempre améndoas e leva tamén un pouco de pan. E leva, sí ou sí, vale, por suposto, ese ovo. Vale, unha vez que tes todo isto posto, xa podes xogar a meterlle, home, como facemos nós, que non teño améndoas e que teño abelás que van pa diante. Vale, polo tanto, deixo que colla un pouco de lume, que xa está collendo aí, collo unha presiña, Sabes que fixen unha vez un arroz en pepitoria. Fixeche? Arroz en pepitoria, o sea, esta mesma base, pero co arroz. Vale, pero non estou entendendo, para, isto levaba pan o arroz? Sí, botelle, o sea, o mesmo, pero... Ai, esta sí que inventa! Pois isto teño que probarlo tamén. Vale, mirad, eso sí, pois a min pareceme que está ben. Que pasa, que botáchelo ao final de todo. Sí. Vale, perfecto, porque senón... Arroz con verduras e como mollo, digamos, o... Vale, pois pareceme ben. Non me parece para nada mal. Aquí, mirad o que estamos a facer agora. Lume outra vez, a cachón. Evaporamos ese viño. Vale, isto xa empeza a ter un pouco das uvas. Collemos azafrán. Perfecto. Imos collendo tamén aquí. E temos un chisco de caldo. Porque agora imos como que remexer absolutamente todo. Vamos a meter ese azafrán por aquí. Vaise tostar un anaquiño. Vou botar o último viño, ese, xa para que ese azafrán non se nos queime. Chispeamos esta historia tal que así. Aquí solamente hai allo e hai, como se chama? Cebola. Se queremos meter cenoria, por exemplo, poderíamos meter cenoria, non pasaría absolutamente nada. Pero como a cor vai nadar esa xema e tal, eu creo que ese toque doce hoxe non presta moi ben. O que facemos nós é o seguinte. Cólleme xa, por favor, ese coello para min. Eso é.
aquí estamos. E regresamos, todo pa diante. Isto é como o pim-pam, o de todos os días, colocando, ben bonito. Aquí aparece o Tetris, do Iván, mira. Que ben che queda sempre todo colocado. Pois mira, meto como vai. Para aquí, esta parte das costilliñas como me gusta a mí. Peña, pa dentro, este pequeno tamén. Perfecto, pa dentro tamén. Cuidado cas súas coccións. Hai algunha patiña que a veces se queres facer máis ou menos. Líquido pequeno, os tumes, por favor, sempre pa dentro. E agora, o noso caldo. Veña, cuidado por aquí. Metemos estas, mirade, que rapidamente van collendo cor, Isto é un segundo de nada. Aparte, dalle un punto saciante a receita tamén. Por certo, isto é importante, é verdad, porque te contar, saciante porque dis polos froitos secos, verdad? Sí, porque os froitos secos falábamos que teña a combinación perfecta entre fibra, graxas e proteína, que son os tres nutrientes que contribúen a ese efecto saciante. Porque moita xente, falase moito, eu creo que está normalizado socialmente, eso de aguantar a fame. Como aguanta? Eu nunca aguanto a fame. A fame non se aguanta. Como trucos para distraer a fame. Moita xente, o típico consello que se escoita ás veces, E se tes fame, bebe un vaso de auga e vai dar unha volta, Está socialmente aceptado eso de teño fame e aguántome, Vale, como se fose algo vale. positivo. E non temos que aguantar a fame temos que atendela. É como se falamos de outra necesidade fisiolóxica. Imagínate que teño ganas de ir ao baño, digo, si tes ganas, aguanta. Ti aguanta e non pases por diante dun baño para non ter a tentación. Eso é malísimo, ademais, non? A de aguantar as ganas de... Imagínate, vese como surrealista, se o comparamos, non? En lugar de falar de comer, falamos de ir ao baño e dir, non pases por diante dun baño para non ter a tentación, Como non pases pola cociña, non pases pola neveira, poñe un candado. Non, o sea, si temos fame é por algo, temos que comer, aguantala fai que teñamos máis fame e que despois podamos sobreconsumir alimentos justamente por esa restricción. Vale. O que pasa é que eu creo que a xente, antes falamos un pouco tal, a xente vai collendo que un engorda só de comer, non? E o tema dun engorde o tal, hai que ter un pouco de cuidado con eso repetímolo moitas veces, pero nas casas, entre consellos que non deberíamos estar, que xa falamos algunha vez deso, entre consellos que damos que non sen saber dar. A xente, moitas veces, hasta podo ser eu, non quero dicir desta auga non beberei, pero deixar a xente que este tranquila na súa vida, que moitas veces as cousas veñen por un lado ou polo outro, pero sobre todo, eso de aguantar fame é que xa non ten sentido, ti se o pensas. Outra cousa é que comas, que teñas un problema, que comas e que nunca estés como enchido, non? Pero pode ter que ver con unha parte psicolóxica tamén. Pero será de outra maneira. Mirad o que facemos tamén, un segundo de nada, porque imos tostar este panciño que ven maravillosamente. Entón, o aceite aí, lume pequeno que non queremos que se nos queime. Isto que xa empeza a facer das súas. Como empeza a facer das súas, nós o que facemos tamén é agora, é o momento perfecto para empezar a botar estes alloporros, vale? Por aí, chulos e bonitos. E, seguramente, botar un pouco máis de caldo, se o precisase, e sobre todo, e antes de nada, tapar se quero que este vaya guisando pouco a pouco. Porque os chícharos, como sabemos sempre, van a último de todo. Así que eu, con ese caldo, que se preciso máis, o teño aquí, sen problema ningún, eses ovos que teño que pelar, ese pan que teño que tostar, nun chisquilichasqui, hei de vir con eso medio guisado para reventar a todas esas verduras, menos o porro, eso sí que non, para despois facer o meu remexido. Un chisquilichasqui, e de seguido estamos aquí, veña. Pois veña, que xa estamos aquí para acabar ese salsucón que é a nosa pepitoria. Mirade, resumo rápido e correndo. Temos por aquí ese coello xa nesa potiña. Améndoas, vale? Fritidiñas nas verduras que temos xunto co caldo e ese guiso que se fixo. Rapidamente, as dúas xemas pa dentro. Aquí empeza a pepitoria, como que non? Un panciño, e a papatoria tamén. Ese panciño tostadiño, mirade como che vai. Ole. Vou facer unha cousa. Quédome sempre un currunchiño por se quero máis ou menos espesor, vale? Hai que saber sempre como se fan as cousas. E, polo tanto, nós facemos o seguinte, mira, tacatá, teño, por suposto, algo de caldo, por se preciso tamén, que queda moi espeso, seguir metendo, e traballamos isto un anaquiño. Se primeiro enchufamos moitísimo mellor, vale? Sole ser importante. Home, logo, eu penso que teño enerxía que tamén ten isto, pero non. Aí vai, veña, lume de carozo. Aí che vai. Ahora hai que bailar, Lidia. Ten que batirse ben, Pero xa, se tes un robot como o meu, que mete medo, rapidamente fai das súas.
Veña, que xa subimos o lume aquí tamén. Empezamos a facelo todo, apagamos o trebello este e mirade que cousa espectacular temos hoxe aquí, home. Como que non, nin caldo vou precisar. Por esa espesura que ten, aí estamos. Mirade, aquí temos ese coello, lume encendidiño e esas verduras, e ese todo, fixo o seguinte. Mirade, con todo ese caldiño bonito, con toda esa... Mira a améndoa, mira eso e como espesou. Vou facer unha cousa. Cubro un anaquiño e agora ven o máis interesante tamén. Tiñamos por aquí cocidos, miramos como os deixamos tranquilamente eses porros, verdad? Pois aquí imos poñéndoos tamén para que se acaben de cocer nesta salsa. Vale? Aí. Hai que ter moito cuidado con eles porque son, mírame, non me toques, cuidado na casa. Porque se premes un pouco collo en forma, pero mira que chulada, encántame, riquísimos. Punteamos de sal se fora preciso, vale? Eso xa está fervendo aí, mirade como empezas a ir, e por suposto, do que falamos antes, collemos chícharos. Vamos facendo isto así, vale. E uns chícharos por aí para darlle ese toque verde final. Pensade que isto, en 3-4 minutos, os chícharos tamén están. Polo tanto, non hai problema ningún. Isto, se precisa un pouco de caldo, tamén o vou mirando agora, vale, por ese lume, por como me gusta a textura, como se vai acolleitando. E agora ven a naniña que lle digo eu, hai que dormir o noso coello. Mirade como durmo eu. Mirade. Durme que te durme. Ahora eso darlle un toque, ¿no? Que decir, non temos que cocer. Sempre maridamos os sabores. Exacto. Bueno, pero 5 minutos levamos ben. E se queres 10, tampouco pasa absolutamente nada. Así que nós deixamos eses minutiños de nada, que son os chiscrichas que facemos sempre, picamos esta clariña, así tamén punteamos, non tiramos nada, e en nada, comendo, papando, probando e disfrutando. Hoxe cociñamos coello en pepitoria con allos porros e chícharos. Comezamos poñendo os ovos a cocer cun chisco de sal e vinagre, ao mesmo tempo que salpementamos os anacos de coello para selar cun chisco de aceite e reservar. Na mesma tarteira, engadimos os dentes de allo e as cebolas para rustrir uns minutos e, de seguido, incorporar un pouco de viño branco, desglasando o fondo para volver a engadir o coello xunto co caldo e os allos porros cortados en anacos grandes, tapando e deixando cociñar uns 40 minutos. Mentres, tostamos unhas améndoas nunha tixola para logo engadir unhas rebandas de pan ata que queden ben crocantes. Co coello no seu punto, reservamos os porros e rescatamos as cebolas para triturar xunto cas rebandas de pan, as améndoas e as xemas de ovo ata conseguir a textura desexada e verter no noso coello xunto cos porros e os chícharos, tapando e deixando uns minutos para empratar coas claras de ovo picadas e que comeza a pepitoria! Vamos, Lidia, que hoxe teño unha fame que morro, Ollo con este coello a pepitoria e eses porros aí postos nesa camiña bonita que salsón, Que salsón? Ti dallo que queiras. Nós, uns chícharos e un pouco de clara para remexer por riba, pero o máis importante, améndoas, pan e xema de ovo para facer unha salsa con ese coello guisado que mete medo. Coello a pepitoria do Estáchevo. Auriño!